Moitas grazas ao Instituto García Barros, de longa tradición no teatro, dende hai moitos anos, xa cando aquele instituto onde está hoxe a Casa da Música, xa desde aqueles tempos, pasando logo ao Instituto de hoxendía, o teatro sempre estuvo na man desta xente e no facer deles. En segundo lugar, pois teñen o teatro, van actuar o IES número 1 e vai no facer coa versión de As Laranxas, máis laranxas e todas as laranxas de Carlos Casares, a quen, como sabedes, o ano pasado se lle dedicou o Día das Letras Galegas. IES número 1, benvido e tendes o teatro. Na néboa da antela bulimia o Carlos Casares. As laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Unha pantalla na testa, libros e verbas e bares. A horta dunha casiña de planta baixa. Hai árbores, un pozo, un galiñeiro e a caseta dun can. O can chámase Paulino. A galiña que habita no galiñeiro entende por Petra. Nunha árbore vense penduradas 5 laranxas enormes. As laranxas máis grandes do mundo. É un día de sol, cheo de luz. Chouta a vida en cada color. Anxa, veciño desdentado, veciña da escopeta, veciñas abichas, toneladitas, veciños e veciñas. Non, pero podo imaginalo, con tanta xente aquí, seguro que haberá un serán. Un que? Un serán, é dicir, unha vela de festa. Xa, pois agora co dis, hoxe no recreo os do club de teatro falaban de montar unha peciña e incluso dicían que necesitaban axuda. Quere axudar. Os calos ofrecemos a nosa axuda. Vale, pero non sei se saberemos o papel. Intentámoslo. Tes razón, nós non somos profesionais. Nós queremos divertirnos. E esta xente vai nos perdoará que nos equivoquemos un pouco. Ou que dicides? Pois imos buscalos e preparámonos. Esperad. Podo axudarvos, que eu disto sei algo. Pero quen é vostede? De onde saiu? Pero se é Carlos Casares! Imos recibilo como corresponde, con música, que acudan os musicantes.
protagonista. E imos ver. Entón, vostede vai ser Elías. Podo? Podo. Anxa! Que foi, Elías? Pasache algo? Nada, meu ben. É que saíron laranxas do limoeiro. Laranxa do limoeiro? Sí, é moi grande. Serán limóns. Non, son laranxas. Que cor teñen? Son da cor de todas as laranxas. E ti sabes a por que teñen todas as laranxas? Sí, a cor da túa cara. Es un charrelo. A cor da miña cara é a cor do sol, que che son moi boa traballadora. Pois as laranxas son laranxas e non limóns. Ben verse non. As laranxas son laranxas e non limón. Está claro. Ouvíronse tiros por aquí. Non foron tiros. Estourou unha laranxa nos fuciños. Vai, Arturo menos. Como isto chamou vostede? A señora chamoulle toromelos. Son laranxas. O de toromelos é un dicir. Pero laranxas, o que se di laranxas, tampouco son. Quen disparou por aquí? Ninguén, foi un estúpido ou unha pandeireta. É que parece que lle deu un aire ao toneladitas. Fai falta botar unha man. Voulle buscar un vaso de auga. Señor do aguardente, por favor. Deixadelle aire, que ainda vai afogar pa calor. Que lle poñan os pés máis altos que a cabeza, que lle levanten un brazo. Deixe de mandaricar e bote unha man. Dios, como pesa este coche. Un respeto para unha persoa enferma. Enferma non, gorda. Parece que lei moito esta obra. Pois mire, señor Carlos Casares, por que non tomamos un descanso desta obra e contanos o conto da galiña azul? O de non andar en bicicleta. Ou deste Toribio? Non vai dar tempo para tanto. Que vos parece se vos dou un fragmento de texto a cada un e ledesio a esta xente? Así que eu xa me vou. Aquí está o conto da galiña azul. Vémolo. Estes días anda o pobo un pouco alborotado.
Acordaste, Lorenzo, da túa galiña azul que tiña 5 plumas roxas na ala dereita? Era unha galiña moi bonita, é moi rara. Si, poñía ovos de colores. Xa puxo 2 marelos, un rosa e 3 verde mar. Ademais, non dicía cacaracá, como as outras galiñas, senón que dicía cocorocó. E isto ten preocupadas as autoridades. Tan preocupadas estén que hai 4 días chegoume un oficio que entregar a galiña polas boas. Pero ti, Lorenzo, négate, porque aínda que che din que só é para que a vexa veterinario, o certo é que, según dixo o señor Casimiro, o porteiro do Concello, a galiña van a matar. O alcalde Manolito Listón dixo nunhas declaracións que fixo para a televisión e para os periódicos que non se podía tolerar a existencia dunha galiña azul. Xa, porque según Manolito Listón, unha galiña azul que pon ovos de colores e di cocorocó en vez de cacaracá non é unha galiña como é debido. Vaya, que non acepta a diversidade. Grazas, Carlos Casares, ti xo o tiñas claro. Hasta que